Benvidos unha semana máis a Geceta Música TV. Hoxe estamos na 15ª edición da Festa Fol de Vilariño. Quedades cos grupos. Rúa arriba, rúa abaixo, deixas liberdade atrás. Onde hai luce, onde hai sombra, podes ou queres na rúa xogar. Rúa abaixo, rúa arriba, de onde veño a onde vou. A rúa me undou un carreiro, buscando o amor que un día marchou. Na rúa do perigo. Bueno, pois estamos aquí con Xistra, veñen de Coruxo, son veciños dai do lado, para que nos conten un pouquiño como foi a inauguración deste festival. Bueno, pois cando nos temos a sorte de ter no noso currículum ser dos primeiros grupos, ou quizá o primeiro grupo que atuvo neste festival fai 15 anos, cando este festival ainda non tiña a repercusión que ten agora, non? Ahora daquela fora un festival bo, pero ahora é moito mellor, non? Moito máis grande, con un programa e un cartel magnífico, non? Que vamos ver no espectáculo de hoxe, por exemplo, se o comparamos con fai 15 anos? Bueno, pois o novo traballo que temos que está fresquiño aínda, que saliu fai mes e medio, o novo disco que sacamos, e bueno, chamase a Charurga, que nos, como dicimos, é mitad charanga, mitad murga. E bueno, facemos músicas pois do siglo XIX, por aí, bueno, recopilamos todo que nos enseñaron os nosos maiores, claro. Bueno, é o que vamos a mirar hoxe seguramente. Sí. Pois nada, tedes algo máis que contar ou...? Bueno, nada, darle gracias á organización, como se di, visiten o bar e decir que traemos, ademais, queremos sempre por onde vamos, como ben decía o compañeiro, noso traballo está basado sempre en recollida de campo, bueno, actualizada. Hai que manter a cultura. Exacto, e vamos ter unha pequena homenaxe por gaiteiros do Ío que seguramente nos van a chegar adentro, a Xosé da Chamiseira e algunha cantiga que se perdeu fai tempo aí en Cangas, cando vi un vendaval e tirou dun quiosco abaixo. Temos algunha sorpresiña para os veciños. Pois nada, veremos as sorpresas.
Ya es hora con os amigos do CP. Muchas gracias. Ben, moi ben. Que ves todos os anos? Todos os anos, eu son de Vilariño todos os anos. Escuchar música e ir de fiesta, esto es. Como podes ver, o ambiente é bastante agradable. E basicamente o que consiste vis comer coa intención de chegar ao festival. Podo dicir máis, o máis bonito de todo é pola mañán o desayuno. Desayuno, aproveitas, axudas a xente aquí da organización, pois bueno, a recoller un pouquiño, porque como comprenderás, despois dun festival, a praia, por desgraza, queda un pouquiño porca, non? Xa che digo, o máis bonito pola mañán é mirar a toda a xente recoller a praia, porque mañán domingo isto está impoluto. Moi bonita, un pouco escasa, pero o que hai ben se come, sí. Eu penso que para xente de fora que na máis entrar na festa xa se ten que animar porque isto é moi animado, é moi bonito, é bonito. La fiesta, mucho más, porque aquí están playas más lindas de esta. Entonces la fiesta. Aquí non se para. No se acaba. A jaita, todo o día, toda a noite, o sol, a playa, daste un baño, veste de volta, está moi ben, sí. Mi amigo gallego Cao de Mos es el mejor de la Galicia. Estamos con La Tarrancha aquí en Vilariño, que vai ser o grupo que peche o seu festival a 15ª edición da Festa Fol de Vilariño. Estamos con Mónica, con Delfo, con Nele, con Fabián, creo que dicen ben os nomes, que non me trabuquei. E bueno, un grupo que venden de Asturias, que está tocando en festivais este ano aquí por Galiza bastante. Que tal? Como vos tratan por aquí na terra? Ben ou mal? En Vilariño, moito sol e moito viño. Ben, aquí en Vilariño andamos moi ben, moito ben. Que tal por aí noutros festivais? Estivestes no Antros Pinos, estivestes tamén coa xente de Manzaneda no fin de que flipas. Que tal a ruta por Galiza? Vamos ser malos, aínda o dixe outro día en Asturias, mellor que en Asturias tratanos fora. Aquí en Galicia é un exemplo dello, nos trataron moito ben en Antros Pinos, o trataron moito ben en fin de que flipas a xente de Manzaneda. Nos están tratando ben e esperemos que sigan tratándonos ben aquí en Vilariño. E aínda nos queda que o Ponte Louco, que polo que din la xente que tamén nos van a tratar ben. E onte, fin de semana pasado, estuvimos tocando en Burgos, tamén nos trataron ben e quedamos a un concerto por aí fora e tal. E isto para toda a xente que nos vea desde Asturias, que me cago mi madre, casa que pasa, madre mía. Pero ben, ¿no? Bueno, Nel, contanos que ides facer aquí hoxe en Vilariño. Bueno, tedes o disco ainda de pouco, non? Mecigallo Ska, vai haber moitos temas de traballo anteriores, vai haber festa, vai ser un concerto tranquilo. Como é a música de La Tarrancha? Bueno, aquí tenemos la suerte de que nos dejen tocar un cacho bueno, tocaremos hora y media así, entonces meteremos un poco de todo, de este disco último, del anterior y bueno, igual si Delfo se anima, vos canta alguna en gallego tamén. Sí, pode haber algo en galego, non, Delfo? Estamos platicando. Bueno, una cosa que falabes tú del disco Mecillingües y tal, y eso, un disco que está feito en todas as lenguas da península, distintas variedades, hai dúas canciones en distintas variedades de galaico-portugués, una en galego morrasán con la colaboración de Guillerme de Campallou, otra en gallego-asturiano, que é a variedade de galego-portugués que se fala en buena parte de Asturias, e logo tenemos en aranés, aragonés, en euskera e tal. Hoxe imos intentar facer unha en gallego-asturiano, en a fala, e outra en galego-morrasán, aunque non este Guillermo aquí, e intentaré felo o mellor que poda. Pois bueno, xa sabedes, hasta a Llúa, non? Iremos co gallego-asturiano. Deixamos aquí con La Tarrancha, que ven presentar Mecillingües, que é o nome do disco, co seu Mecigallo Ska, que é o estilo que les fan. Pois nada, quedades con La Tarrancha.
aquí. Asuntemos las manos, juntos vamos a resistir, que el futuro ya es nuestro, no nos vamos a rendir. Algo moi de todo o día. A min nos últimos anos casi me gusta máis polo día que pola noite incluso. Atopa esta xente, moi familiar, é moi bonita, sí, sí. Aquí vemos en todas as festas. Festeira number one, en Vilariño, en todas as que hai. Como é esta festa? Esta é a mellor do mundo enteiro. Non parades da mañán a noite. De día e de noite, con sol ou con lúa, por onde ti vayas, Vilariño é a túa. Isto é hecho que hai, neno, levamos moitos anos entrenando. Isto é o fruto de moitos anos de traballo, de entreno, de diseño, de construción. Isto é unha festa feita a base de moito tempo de traballo. Estamos aquí en Vilariño nun entorno espectacular, sol, bo tempo. Unha festa xa que leva 15 anos xa... Deixame falar a mí. Sí, vale, pois fala ti, veña. Que tal estuvo o polvo que botache? O polvo ben, estaba no seu punto e moi ben. Eu quixeno con picante bastante porque me gusta que teña un toque. Gustache para beber a... Claro, a pinga, non? A festa fai moita falta. A pinga é que te gusta. Hai que ter repoñer forzas hasta... Forzas ou forzas? Hasta as 3 da mañá. Moi bon, a ver se non vengo ao norte como onte, pero vamos estar ben. Ha de haber moita xente hoxe. Aquí ve xente de toda a cidade? De todas, xa miras, un rapaz aí coa piroliño aire, aí pequichinho. Estamos aquí con Eco do Sonoro Machine para que nos conte si a primeira vez que está no Vilariño Folk. Pois nos, o Sonoro Machine, levamos esta, penso que é a terceira vez que estamos aquí na festa de Vilariño e para nós é un final de verán terriblemente emocionante porque é unha festa coa que disfrutamos e a que queremos moito. Sentímonos aquí realmente como na casa, é un sitio espectacular, con unha xente espectacular e con unha festa pois, que dende a mañanciña aí está petándolle duro e dura pois casi hasta mañá do día seguinte. Para nós che digo que é unha festa que nos enche e que nos fai falla para rematar un verán así un pouco quentes. É unha das nosas festas preferidas. Digamos, Cristina está louca de vir aquí e dice que Cristina sabe yo ben porque levamos, ademais do Sonoro, pois levamos con la Matumbá, xa viñemos de fai anos e sabemos que a festa pois é unha maravilla e disfrutamos dela tanto arriba como no escenario, claro, e despois cando rematamos nós ou antes de subir a tocar, pois estás disfrutando, estás con xente, estás dándote uns golpes para dar uns bailes, eso é unha maravilla. E ter unha praia chea a partir de logo de cear é un soño, é unha maravilla.
Entón, posiblemente, dentro duns anos, volveremos a vervos por aquí. Eu berro para firmo xa para volver dentro de un par de anos, dentro de 3, e seguimos facendo a verbena, pois volver a Vilariño sempre, cada ciclo así, cada vez que nos preste un poquinho, volver aquí sería unha maravilla. O espectáculo que nos vades ensinar hoxe, máis ou menos o que estamos acostumados, hai algo novo? Sí, bueno, hai algo novo porque temos a un guitarrista que marchou a Perú, entonces estivemos durante estes 3 meses aí acomodando ao novo guitarrista. Temos un guitarrista novo, temos algunhas cousiñas novas dentro do show, algunhas cancións novas, algunhas versións, pero o que nos facemos é o que sempre levamos feito dende fai moitos anos, traer a verbena neste momento, na actualidade, neste século, facela un pouquiño máis nosa, é dicir, máis de Galicia, pero tamén moderna, pero sen deixar a un lado o baile, a festa, claro, sen deixar eso. E, bueno, e este é unha verbena, a festa de Vilariño é unha verbena, pero neste momento, na actualidade, é o sitio onde se ve que a verbena aínda se baila. Eu non digo nada porque tiro para casa. No. Bueno, tamén, porque xa te digo que aquí estamos como Ourense, como na nosa casiña, o sea que... Pero con praia. Sí, claro, eso sí. Alá en Ourense a praia é complicada, pero bueno, aquí, fantástico. Tedes así novos proxectos a curto plazo ou algo? Pois mira, o máis próximo é rematar o verán, vamos a Cataluña a Feira de Músicas Vivas en Vic en setembro, e logo descansamos hasta o Nadal, que rematamos o ano tamén en Ourense, e a partir do 2015 estamos aí a ver como amañamos para volver a gravar algunha cousiña. Quizás sexa unha cousa máis pequeniña, non un LP de 12, 13 cancións, sino unha cousa máis de 6, 7 cancións, pero será para o 2015, xa para meternos no inverno, na primavera, con ese proxecto. Pois moita sorte co proxecto, que saian moitos concertos. Esperemos que sí, graciñas a vos. E ata aquí a entrevista de agora. Graciñas.
eso. A ver outra vez, a ver forte. Baila conmigo. Baila con todo o corazón. Teño unha bomba no meu peito que está latando, está e eu teño unha pena. Eu non me olvido. Se eu marcho lonxe, saime o camiño. É como a lluvia, é como a festa. Pode comigo, non fica quieta. Arriba Vilariño. Hey, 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 Isto non acaba nunca, chaval, pero que pregunta, que falta de ignorancia, isto nunca se acaba, isto non sabemos cando empezou e non sabemos cando acabará. Que hai que coñecela, non? Que hai que vir, que hai que estar aquí, sobre todo cos vexilóns. Este ano non houbo vexilóns, pero bueno, o mediodía é unha festa moi bonita, a noite tamén, a noite festa folk, o concerto, non? A xente nova, sobre todo, ven pola noite, pero polo día é unha festa tamén moi familiar, para nós sobre todo, non? Para os que somos de aquí. Trusemos banana, chorrasco, polvo. Que queres saber máis? Algo máis da festa, sí, falamos un pouco máis. Tío, o entorno que te parece? O entorno, mira, de puta madre. Sí. O entorno, faltame aquí un pouco de metal, pero bueno. Bueno, a mí toca, ao final toca Rammstein. Hai que tirar despois para cerrar o hai que tirar para o concerto, non? Que iso. Rammstein aí, eu penso para cerrar está ben. Bueno, para cerrar, é verdad. Primeiro que pase o tradicional, bueno, despois. Está ben. Estamos aquí con Óscar dos Tempés para que nos conte un pouquiño, que xa non é a primeira vez que ves o Vilariño Folk, que tal a experiencia? Pois non recordo moi ben, porque foi unha festa bastante grande. Despois de que tocamos, empezou a festa e xa non me acordo moi ben de como foi, pero non, si en serio, que a vez que estivemos aquí quedamos moi contentos de facer uns 8 ou 9 anos. Era unha festa moi grande, nos encantou volver outra vez. Que vamos a ver no concerto de hoxe? Pois vas a ver a versión en directo da formación actual do grupo, que cambiou moitas veces, e desde fai 7-9 anos, desde fai 20 anos, 22 anos, cambiou moitas veces, e, bueno, faremos gran parte do disco que fixemos no 2012, fai cerca de 2 anos, do Tente Mozo, e temas de sempre, os que coñece máis a xente, tamén. E a ver se facemos saltar e bailar, que é o noso objetivo. Supoño que sí, que a xente estará motivada. Ten pinta de que sí, ten pinta. Pois moitas gracias. Encantado.
Xa tiveron que empezar, Que non, rayao. Pois eu escoito unha gaita. É unha zanfona, mira.